non estamos ante unha campaña máis para mellorar os contratos do precio do leite. Estamos ante algo que vai máis alá de unha primeira campaña que é informativa. Pretendemos convencer ao goberno, pretendemos convencer á distribución, pretendemos convencer aos consumidores e pretendemos tamén convencer á industria demostrándolle que está tirando pedras contra o seu propio tellado. O primeiro que queremos dicir é que non é unha batalla para incrementar o precio do leite ao consumidor, senón para repartir o precio que está pagando dun xeito diferente. En segundo lugar, queremos que se analice o que pasou nestes últimos 15 anos. España é un país deficitario. A nosa balanza comercial implica que todos os anos estamos traendo cerca de 3 millóns de toneladas de fora, podéndose producir en España. Sin embargo, vemos incluso que este ano, que presume a Administración e a Industria de ter precios récords o ano pasado de pagar ao gandeiro, sigue habendo un importante abandono de número de gandeiros e de contención do volumen de produción. É certo que desde o ano 2015 desapareceron a mitad dos gandeiros de España e a mitad dos gandeiros de Galicia. Curiosamente, pese a esa desaparición, seguimos producindo en torno a 30.000 toneladas máis, das cuales Galicia aumentou casi 200.000, pero como perdeuse a produción noutras zonas do Estado, o balance neto de España son 30.000, polo tanto, moi lexos dese hueco de casi 3 millóns de toneladas que podríamos producir aquí poñendo valor añadido. Por que non se fai? Porque está habendo e se está cuestionando un ataque directo ao modelo de produción. E iso nos afecta non só aos gandeiros, a maior parte das ganaderías familiares de Galicia, senón tamén ao modelo de produción. Donde se está incrementando esa produción? Nas explotacións máis grandes e nas máis intensivas. É dicir, chegamos á conclusión de que o 70% do leite o producen apenas 2.000 explotacións e outro 30% do leite o producen outras 3.000 explotacións. E esas 3.000 explotacións, que son as que están vertebrando no territorio, as que xestionan o territorio, as que fan pastoreo, as que crean os cortalumes naturales para loitar contra o lume, as que xeneran a economía circular nas pequenas vilas e comarcas, son as que decidirse, políticamente consentindo e industrialmente penalizando, atacalos directamente. E atacámolos directamente no sitio onde existen, que é en Galicia, porque no resto esa concentración empresarial xa se deu. E aquí en Galicia establecemos que por decisión sin base económica, sin base social, pero tamén sin base xurídica, basándose en que son poucos os que se teñen que poñer de acordo, como fixeron no carte do leite, determinar precios, establecese un diferencial entre Galicia e o resto de España de 4 céntimos, que pode parecer pouco nun precio de 47, pero 4 céntimos non é o 10% dos 47 que cobramos, é o 80% do margen neto que ten en litro de leite un gandeiro. Por lo tanto, cando se queda con esos 4 céntimos, alegando que como somos explotacións moi competitivas por clima, etcétera, pois podemos subsistir, estamos atacando a libertad de mercado e, desde logo, a eficiencia no tipo de produción. Pero a maiores estamos indo contra o propio modelo. Se a industria quere abastecerse de leite en España que non o traiga xa a distribución de fora, somos imprescindibles os gandeiros. E somos imprescindibles os gandeiros que contribuímos á loita contra o cambio climático. O pequeno ese modelo de explotación é o que dá gestionado orgánicamente os seus purines nas súas terras. É o que depende da climatoloxía, non depende da cercanía do puerto para alimentar vacas trabadas en base a pienso, porque esa margen de competitividade tamén a ten o de Córdoba ou de Barcelona. Incluso terminaría tendo a favor que ten os consumidores máis cerca. Por lo tanto, cando Galicia deixa
que o tramo pequeno de explotacións, os que teñen menos de 400.000 litros, non só teñan que pagar o diferencial dos 4 céntimos menos con respecto a España, senón outros 3 céntimos máis de penalización por ser pequenos, estamos dicindo que teñen que producir a pérdidas. Co cual é lóxico que ano tras ano non haxa expectativa de relevo xeneracional e terminemos cerrando explotacións. Ao final, pretendemos convencer a Xunta de que non pode permitir que Galicia sea o graneiro de abastecemento das contas resultados da industria para manter precios altos noutros lados. Non pretendemos privilegios, pretendemos que leite de igual calidad teña un precio semellante. Todo o que sea alterar eso rompe as reglas de libre mercado. Nós estamos na etapa de convencelos. Os gandeiros galegos somos imprescindibles a todas esas industrias. Están matando as galiñas de huevos de oros porque donde hai incremento de produción en Galicia, no resto de España xa están en cotas de cada vez producir menos. Por lo tanto, poniéndose las mesmas nunha situación de maior debilidade. A distribución estamos pedindo un compromiso que se temos a leite de mellor calidad, pois é lógico que aposten pola leite galega. Non pretendemos, como dixen antes, subir ao consumidor, pero pretendemos que esta campaña vai adiante. E a administración empezaría ben, e así o trasladaremos o próximo día que vexamos a conselleira, en retomar o que habíamos falado, que era que puñeron en marcha durante uns meses e deron atrás pola presión da industria, que é discriminar positivamente aquelas industrias que cumpren a lei de cadena, a lei de contratos, e dito de outro xeito, penalizar aquelas que incumpren. Por lo tanto, queremos que os fondos públicos que se lle dan ás industrias discriminen en favor daquelas que cumplan as reglas de libre mercado de tratar igual os gandeiros que teñen leite según o laboratorio de mellor calidad e, por lo tanto, non se explicaría. Segundo, que non ten sentido os diferenciales de precios tan grandes entre os grandes e os pequenos. Leite de igual calidad nun establo grande ou nun establo pequeno que están xuntos non se justifican diferencias de 7 céntimos, porque o que podían alegar de transporte, o camión que vai recoller o de 30.000 recolle o que está ao lado de 5.000 e non gastou 7 céntimos de distancia que teña que recoller a maiores. E por último, trasladar que isto que vai a ser buscar unha complicidade dos gandeiros para que exixan as condicións en igualdade de condición que o resto do Estado, pois ten unha oportunidade para poderlo facer porque a inmensa maioría dos contratos se teñen que renovar a partir do día 1. A partir da semana que ven vamos a ter a primeira foto de se a industria entende o mensaxe ou non cas propostas por escrito que lle teñen que trasladar a todo gandeiro con 2 meses de antelación. E a continuación, o didáctico pasa a establecer outro tipo de actuacións. Si somos conscientes de que non damos convencidos, estamos convencidos de que están facendo algo ilegal que non ten cobertura del libre mercado, actuaremos como xa o fixemos noutros momentos cando denunciamos no 2013 o cártel da leite ou cando neste momento máis de 5.000 gandeiros representados polas unións agrarias estamos para cobrar a indemnización polo cártel do leite. Creemos que o que planteamos é bo por gandeiros, é bo para Galicia, é bo para a industria e non perjudica ao consumidor. Por lo tanto, se entre todos somos capaces de explicar que o que estamos pedindo é simplemente que se o produto é de igual ou mellor calidad reciba un precio igual que noutras zonas do Estado, estamos pedindo que non se abuse dunha posición dominante da industria que, tendo en conta que o leite é un produto perecedereiro, pois pode forzar que o tragas polo que che poño diante ou non che recollo. Eso non ten cobertura no ordenamento xurídico e esperemos que tampouco lle dé cobertura nin o Parlamento nin o Goberno galego.